Ola, que tal? Benvidas a Recuncho Gamer. Seguimos repasando os prezos dos videoxogos máis caros para consolas. Neste caso, imos facer cas consolas de Sony. De sobremesa, estamos falando das PlayStation. Lembrade que nos imos centrar nas versións europeas destes xogos na edición física, obviamente, e que desbotaremos edicións especiais ou de coleccionistas. Son os que daremos con xogos normais que por distintas circunstancias teñen un prezo máis alto. E teremos en conta o prezo do CIB, que é o Caixa, Instruccións e Cartucho. Así se me CIC. En PlayStation 1, no número 3, temos o Suikoden 2, un interesante RPG de Konami que supera os $300 na súa versión completa e que tardou máis de ano e medio en chegar a Europa desde que saiu en Xapón. E que tamén o tedes na tenda online de PlayStation por se queredes disfrutar en formato digital sen meternos aquí a estes precios de tolemia. No posto número 2, un clásico que sigue subindo os precios é o Castlevania Symphony of the Night, que supera os $350. Pouco que dicir deste clásico de Konami, para moitos o punto álxido da franquía. Vede tamén que o CD solo está xa a 200, que é un xogo moi valorado, sexa ou non con caixa completa. En o número 1 temos unha rareza como este Cindy's Fashion World, saído xa na última etapa da PlayStation, e que tivo unha tirada que apenas superou as 1000 unidades, co cal para xente que quere coleccionar o 100% dos xogos de PlayStation que saíron na versión europea é fastidiado, pero como xogo incluso non funcionan todas as PlayStation, é unha cousa moi tola. Imos agora con PlayStation 2, neste caso o segundo e terceiro posto están bastante parellos a prezo. En primeiro lugar teríamos o Gun Club a $275, que pertence á primeira fornada de xogos da PlayStation 2 e que é un xogo que nos mete como nunha especie de espazo de prácticas de tiro, e realmente non ten moito máis. No número 2 teríamos o Michigan Report from Hell, só $3 máis caro, 278, que ten unha portada fea como ela sola, e é un survival horror que quere imitar un pouco que era o proxecto da Amiga de Blair. Verémolo todo a través dunha cámara. É cando menos curioso. E no primeiro posto temos o Rule of Rose, xa rondando os $350, que este é un xogo xa ten un pouco máis de prestixio, un xogo de horror de supervivencia ambientado na Inglaterra dos anos 30 e que toma algún elemento da franquía Silent Hill, en canto a que tamén así como máis psicolóxico o terror. Neste caso misturas a que non é un mal xogo e ademais que tuvo pouca tirada. Seguimos agora con PlayStation 3, onde probablemente xa baixe un pouco máis as cousas polo aparición das tendas digitais. Así que se obviamos as edicións especiais e os recopilatorios, como de Metal Gear, teríamos o Ra-1 The Game por $66. Non é un precio desorbitado para nada comparado co que levamos vendo neste vídeo e nos anteriores. Neste caso é un videoxogo basado nunha película indie que tamén contou con versión para PlayStation 2 e é un xogo de acción bastante chusco, ca cámara bastante afastada, pero que se encarece polo raro que é. Raro de difícil de conseguir. Seguimos con películas, neste caso número 2 temos o Godzilla, que anda polos $70, no que manexamos o propio Godzilla e que neste caso encarece tamén pola súa rareza a hora de topalo, máis que porque sexa un xogo de calidade. Que a ver, se vos gusta o mundo de Godzilla non está mal, pero hai outras opcións máis baratas para probalo. E no posto número 1 estaría o Rugby Challenge 3 a $82, casi 83. Que neste caso é un xogo que saiu en PlayStation 3 porque tamén saiu xa para a selección vindeira, co cal probablemente foi un xogo que non tuvo tanta tirada, ao estilo de, por exemplo, o último FIFA, o 19, que foi o último que saiu para Play 3 e que tamén ten un prezo maior que o resto dos FIFAs que tiveron máis tirada na terceira consola de Sony. E ata aquí os repaso aos xogos máis caros de cada unha das PlayStation. Deixei as versións portátiles de Sony porque para iso faremos un vídeo especial só con portátiles. Agardo que vos gustase este repasos. Se foi así, deixad aquí un like abaixo e non vos olvides de suscribirvos a canle para máis contido de videoxogos. E xa sabedes que estamos en todas as redes sociais. Andamos polo Twitch e na descripción teredes ligazón tamén ao noso Discord e ao podcast. E xa estaría, saúdos de Iago Gordillo e coidadevos.